Muxía tenta recuperarse pouco a pouco dos destrozos que están provocando os distintos temporais que, como podemos comprobar, non deixan de sucederse. O incendio do santuario e a rotura da Pedra da Valar van facer que os veciños tarden moito en esquecer o último Nadal. Ti fuches unha das primeiras que chegou aquí ao santuario cando comezou, o pouco de comezar o incendio, non? Pois sí, bueno, pouco non sabemos moi ben se foi cando, se comezou cando o estoupido do trono, do único trono que se oíu en Muxía, pero que foi como unha explosión. Eran as 6 da mañán. Unhas rapazas que salieron a correr, serían as 8 menos 5 menos 10, foron as que deron a voz de alarma, porque viñan correndo hacia aquí, cheiraron o fume, e entón chamaron a Protección Civil e ao párroco. Eu estaba no bar con un cliente, e ele estaba na porta, dixen, aquí está ardendo algo, e dixen, tiran hacia aquí, hacia a barca, debeu de ser un dos últimos chalés, e dixo el, non está ardendo a barca, dixen, ti estás tolo, como vai a estar ardendo a barca? Era insoportable, iba todo o lume para lá, e o fume tamén, un vento insoportable, como hoxe, ou un pouco máis incluso. Entonces, xa a porta do coche saliu disparada, eu co coche, a porta sin poderla cerrar, saquei a tablet, empecé a sacar a primeira foto, que foi a que se colgou en internet, e os coches dos bombeiros estaban aí abaixo, donde falla agora o muro, pero o lume todo estaba concentrado aí, nesa parte principal que se ve. E nada, a continuación se empezou a chegar xente que chegaba aquí, xente chorando, desesperada, e mi madre, está ardendo a barca, está ardendo a barca. Eu non son religiosa, pero impresionoume tanto que caían as lágrimas porque o lume era devastador. Era con unha virulencia tan grande que eu sabía que da iglesia non iba a quedar nada. É unha iglesia que a mí sempre me impresionou moito polo retablo que tiña tan bonito. Considero que as iglesias son máis obras de arte que, bueno, é un patrimonio que dificilmente se podrá equilibrar, porque poden facer unha réplica moi boa, pero non deixará de ser unha réplica. Mira pa ali, vai caer unha de carajo. Ramón, o temporal non vos quere deixar, os temporales, Non nos deixa porque xa dá para hoxe, para tarde xa dá máis, outra vez outro temporal, outro frente que entra, como xa podedes ver que xa está entrando, me entendí. O mar xa está picado ao verde onte hoxe, xa o mar é moi picado. Non, está xa empezando a chover bastante. Vos, os de Protección Civil, estivestes no incendio, por suposto, participando aí, axudando, colaborando na súa extinción, e logo tamén fostes, teño entendido os primeiros que vistes que a Pedra da Valar nese segundo temporal, no Día de Reis, pois que estaba rota, desplazada. Como foi eso, Ramón? Sí, bueno, nós estábamos aquí xa pendientes de que a xente non baixara para baixo, nin para o mar, nin para nada, mas víamos as olas, e ao mesmo tempo xa desde aquí estábamos comprobando como viñan o oleaxe para arriba. Entón aquí xa comprobamos que a pedra que se desplazara, porque xa vimos o cachiño pequeno en riba da outra, e xa vimos que a pedra que se desplazara para arriba. E posteriormente, cando a marea baixou pola tarde, fomos ali e xa comprobamos que estaba completamente desplazada. Desplazada e rota. Ramón, como está esto, Sí. Todas estas pedras, isto que era do muro? Sí, todos son pedras do muro. Todos son pedras do muro, por iso digo eu que antes limpiaba un pouco o muro, rompía aquí por unha esquina, pero todo o que desfixo todo isto, nunca non o rompío. E fíjate hasta onde rompí o muro. E subía por riba da fonte e metía contra aquel muro, que é o que se ve nas fotos e nos vídeos. Pois foi unha cousa que nunca se vía, cando rodeou, entrou por lado, rodeou a iglesia por todo. E que foi unha cousa, xa te digo, nunca viste. Aquí nunca se acorda o mar que chegara lá arriba, nunca se acorda. Todo isto desplazou, mire, podes comprobar como desplazou. Ademais vese pola marca. Entón desplazou e moviu hacia abaixo e foi onde rompiu ali abaixo o anaque aquel.
Este foi o mar que ele colliu por abaixo e levou. É dicir, que estaba onde estou eu. Onde estás ti? Desplazouna todo isto. Todo eso. Pero a idea é volver a poñer no sitio onde estaba. Sí, por lo menos no sitio. O problema é a pedra pequena, o trozo pequeno que partiu, que xa está unido, está xa moi traballado. Sí, porque xa rompera noutro temporal, xa a finales dos 70, creo. No ano 78. No ano 78, xa rompiu con un temporal con un raio. Iso foi un raio tamén que a partira pola mitad. Ramón, sei que hai moita xente que está chamando o cura para facer donativos, para intentar participar tamén na recuperación do santuario. Efectivamente, vamos a ver, aquí fixose un comité de axudas para a barca, onde abrise unha cuenta a nombre de Protección Civil, o Ayuntamiento, a Cofradía e o Iglesario, para que toda a xente que queira donar se canalicen todas esas axudas para recuperar todo o que é o interior da barca, porque as outras son obras que vai facer os organismos públicos, pero que é o retablo, a lámpara, as lámparas, manteles, e todo eso hai que repoñelo todo de novo. Ramón, quería que nos enseñaras, se podemos velo con este tempo, como están algunhas das praias de Muxía. Poderías levarnos algunha delas? E fíjate onde chegou o mar, mira, todas as pedras e todo isto. Sí, ostras, sí, aí no medio do... Chegou aquí ao medio do mundo. Claro, esas pedras foron arrastradas polo mar. Todo está hasta aquí arriba. Todo está hasta aquí arriba, chegou o mar hasta aquí arriba. Esta é a praia de Lourido. E esta praia normalmente ten unhas dunas. Claro, ten as dunas que ves que están cortadas pola mitad ahora. As dunas viñan máis para diante e agora están completamente cortadas pola mitad. É dicir, agora é como unha cantidade de area. E no resto das praias creo que as pasarelas de madeira, ademais, desapareceron prácticamente. As pasarelas de madeira que están colocadas aí todo antes desapareceron. E levou o mar, levantou e se levou. Estarán rutas en tablas, aparecerán ao largo da costa. Ahora vamos ao Coído, que é a zona onde máis sempre impactan os temporales. Como podes ver os destrozos do temporal, mira, as lousas, as farolas, aí por abaixo pois hai bastantes socavóns no paredón, que traballa bastante o mar contra o paredón. E esos días, hasta onde chegaba o mar? Hasta aí. Hasta o medio da praza? Sí, o chico que despois de que pasou o temporal, hubo que limpiar toda a plaza, todo isto estaba cheo de escombros, ainda se pode comprobar os restos, estaba cheo de escombros, pois hai que limpiar todo. Creo que aquí tamén pasou algo bastante chamativo, curioso, porque creo que un día os peixes como que viñeron para fora, todos. Que podías pescar aquí, sen meterte no mar. Efectivamente. Que pasou logo? Ese mesmo día ao mar, pois todos os peixes tiros para... Entón aquí podías encontrar fanecas, cabras, rapes pequeniños, congrios, había de todo. A xente estaba collendo aquí con bolsas e me pensa que hai fotos deso, ten o fotógrafo, ten fotos e ten todo da cantidad, que non dixemos un, ni non dixen tres, cantidad de peixes. Ti pescaches algo? Non, non te mentiando. Sí, eu teño imaxes, mas collín tamén unha bolsa de peixe. E que levaches? Pois mira... Destos, esta é a túa man? Esa é a miña man. Esa é a primeira beixada, como os vin ali por entre as pedras, pois beixei para ter esa foto tamén. E hai pescada, a pescadilla e fanecas. Que tal estaba ese peixe? Miña nai dixo que estaban buísimos, ou debía ser que a gana de comer peixe dixo que estaba buísimo. Claro, porque con tanto temporal non se podía salir a pescar, non? Levan moito tempo sin ir a pescar, e xente como os meus pais, o meu pai principalmente, que come peixe prácticamente 7 días a semana, eses non queren. Hasta tilla bacalao a desalar e despois levei o peixe, bueno, aquilo foi como entrar o maná na casa. Pero esta clase de peixe, que xa é peixe de un pouco máis afora, a pescadilla incluso é peixe de máis a flote, pois é moi raro. Eu non me acordo na miña vida, eu nunca, e nacín a 20 metros do mar,
vivo toda a vida no mar, recorro todas as playas da Costa da Morte prácticamente e nunca me encontrei con pescadillas así na praia. Na praia. Como viviches ti estas últimas semanas? Pois mira, estas últimas semanas foron de unhas navidades moi extrañas. Fui de que non disfrutar do día de Navidad, non sei se este ano houve o día de Navidad, e despois o día de Reyes, cando non me deu tempo nin abrir os regalos. Nunca vin un temporal como este, nin aquí, nin na nosa costa, nunca o vin. Era impresionante, era algo que eu non acordo nunca, e acordo cruzar o mar ao Pobo. O Muxía é como unha agulla no medio do mar, é unha península, e o mar viña desde un lado, desde o Coído, pasaba adentro do porto, pero nunca rompí o muro, nunca atravesou a barca, nunca.